Bueno, boas tardes a todos. Ninguén oculta ningún posicionamento anterior, señor Ferrenza, solo que as cousas mudaron. É dicir, o Partido Socialista aboga e abogará sempre, estemos gobernando ou non na Diputación de Pontevedra, que as diputacións teñen que desaparecer. E iso é unha das premisas principais que ten o Partido Socialista, neste caso, de Moaña. Falo da Agrupación Socialista de Moaña. Pero aquí non falamos únicamente de se as diputacións teñen que desaparecer ou non, ou a quen lle ceden, a quen se lle cede, neste caso, a delegación, que é a oral. Vostede sabe, vostede ten aí as actas, que o Partido Socialista foi bastante crítico coas delegacións en un organismo da oral, igual que se ten validado o tema de externalizar o servicio a outro tipo de empresa, que tamén dixemos que nos con iso non estábamos de acordo, pero tamén sabe que a situación hai un punto de inflexión a partir da subilación que o Departamento de Recaudación ainda entra moito máis en precario, quizás do que xa estaba. O Departamento xa tocado e coa subilación do recaudador entra e toca o fondo, decir, non se pode cubrir a prata, iso é o que motiva que o Partido Socialista ose neste pleno vai apoiar isto. Se o Partido Socialista tuvera a garantía de que esa praza, a praza de recaudador, se podería cubrir cunha oferta de emprego público, ten por seguro que defendería o mesmo que defendí anos anteriores, o mesmo, porque entendo que se pode facer os servicios con funcionarios públicos do Concello, da Administración local, se se pode dar ese servicio, hai que optar por reforzar o servicio dentro da Administración e non externalizarlo. Pero como esa circunstancia non se pode dar a partir da Lei de Orzamentos do Estado, que é que nos prohíbe facer a OPE, por iso o Partido Socialista, ou sen este pleno, vai votar a favor. Únicamente por iso, pero seguimos abogando para a desaparición das diputacións e porque os servicios que se poden dar a nivel municipal se dean con funcionarios dentro da Administración local.